Llevan un retardo casi de 40 segundos. O máis. Esta conexión. Volvemos de novo a ter xa emisión en directo. Estamos última entrada desta primeira tanda. Vamos a facer un pequeno repaso polas puntuacións e as clasificacións das diferentes categorías. Vamos a ver, temos en arco recurvo home, o primeiro clasificado momentaneamente Michael Alvariño con 260 puntos, en segundo lugar está Pablo Filgueira con 249, en terceiro Iván Loureiro Tasende con 222, de Arqueiros do Lladovi. Vamos a seguir con outro. Vamos a ver, en recurvo muller está primeira clasificada momentáneamente Ana Olimpia Tuñón de Lumelar con 153. En recurvo muller júnior está Laura Mate Sanz con 199, Elena Tombo con 99 puntos. En cadete home, Elías Montenegro do Pico con 214, Roy Prados Rodeiro con 194 e Adrián Rego con 181 en terceiro lugar. En cadete muller temos a Antía do Campo con 222 puntos e a María Otero Lorenzo con 184. En recurvo veterano home temos a Miguel Ángel López Calviño en primeiro lugar da Universidade da Coruña con 232 puntos, a Ramón Garrido Garrido de Meigarco con 227 puntos, a Jesús Ruiz Casteleiro con 221. En veterano muller temos a Ana María Briones con 129 puntos. En infantil home temos a Alberto Sobrato 94 puntos do Bovila e en segundo lugar a Axel Lamo Rodríguez da Frouxeira con 382. En infantil muller temos a Lucía Castro Fondo de Flechas por un Tubo con 493 puntos, segunda Lía Laje Pernas con 361 e Leonara Andrade con 277. En alevín muller, Adriana Rodríguez Soto de Arco Ferrol con 506 puntos, Aroa Vigueret Martínez con 453, Jimena Estremera Toja con 431 puntos de o clube Flechas por un Tubo. En Benjamín Home temos a Mario Penabaz Fernández de 540 puntos, en segundo lugar Nicolás Sardiña López de Arco Narón con 508 e a Martín Mesonero Pena de Arco Narón tamén con 454. En compuesto home temos a Teo Iglesias con 263 puntos do Club Meigarco, en segundo lugar a Luis Argüelles do Archers Team con 260 e en terceiro lugar a Vicente Veira Moreno do Arteixo con 260 tamén. En cuarto lugar temos a Xaquín Mira do Silex con 256 puntos. En composto muller Verónica Presa con 249 puntos, en cadete home Sex Argüelles con 258 puntos do Archers Teams, en composto veterano home a Jorge Álvarez Amor con 252, en desnudo xa nos pasamos clasificacións. Subo o bajo pequeño. Que necesitas? Bueno, estaba probando un pouco a ver como queda. Claro, a ver, pasa que claro, o problema que teño é a conexión. A calidad suficiente para que se vexa ben, vaya salto, cando vexa no móvil, vai se ver salto. Tiña que estar mínimo así verde todo o tempo. E por que te va así? Porque a conexión do móvil a cobertura non pero non hai internet. Anterior que hai con. Ya, eu ando vigilando, claro. Ando poniendo. Pois hai que ir probando, claro, ten que ter cobertura, porque algúns routers que teñen así, non en todos lados tamén hai cobertura, e se non ten cobertura tampouco non va moi ben. Home, supoño que irá mellor que sempre co teléfono, o teléfono está mellor que as cousas. Sí. É porque é máis fácil, é sencillo e fas un montón de cousas. Entonces podes poñer enlazar. No, no, no quites, no quites que non ves. Se apaga. Por tiempo. El bloque abajo, marcas de tres marcas con bloque, directamente lo Sí, claro, esto, centrado, claro, queda centrado e sí, claro, terceiro. Xa, bueno, non, xa, pero así necesitas alguén que estea con rollo, co Zoom, con sei que, outro que estea falando, outro que este, claro, que ao final o tema está que, bueno, que polo menos tiñas unha fija ou dúas e pum. Claro, é igual que ahora esto, por exemplo, colles un cable de 10 metros, pos un proyector, píntalo aquí na parede e todos os que están no público podían ver o proyector ou unha pantalla. Sí, claro, que ahora hai nos pequenecos modernos. A ver, poder podes facer mil cousas, pois, pero claro, é como todo. Tempo, xente. Que pague, que pague. Mira, Non sei a quen, pero que pague. Solo falta esto en color. Que pague, que pague, non sei a quen, pero que pague, que pague. Pois está. Non sei que modo colleron ahora de aplaudir en cada final de entrada. Ahora lo del gol cuando le dan la patadita. Bueno, de novo aquí estamos xa no intermedio desta competición da segunda tirada de Liga Valedera pola Raos da Federación Galega de Tiro con Arco, na que, bueno, están os arqueiros tanteando a súa décima entrada. Imos a proceder a facer, en canto se suban as puntuacións finais, a poñer un refresco dos números e das puntuacións de cada unha das categorías. O comunico é de que va a Pastrana para a segunda tanda. Anotar en la hoja de abajo las puntuaciones. Non sei si mañana. En arco recurvo home temos a Miguel Alvariño con 288 puntos en puntuación nesta primeira ronda. En segundo lugar temos a Pablo Filgueira con 275 puntos. Terceiro temos do Club Siles tamén. En terceiro lugar temos a Sergio López, delantero de Iadobi, con 263. Cuarto, José Antonio Barreiro López de Arqueiros de Adarve, 254. Iván Loureiro Tasende, quinto, de 248 tamén de Adarve. Roberto Lois Rodríguez de Arqueiros de Adarve tamén con 248, empatado a puntos. En sexta posición. En séctima posición, Diego Martínez Ramos de Arteixo con 229 e en octava posición Manuel Braje Vila con 221. En recurvo muller temos a Ana Tuñón de Lumelar con 177 puntos, a María José González Novo 231, en segundo lugar Roy Prados Rodeiro con 222, en terceiro lugar Adrián Rego Río con 208, cuarto Sergio Fernández Muiño da Frouseira con 187, quinto Pedro Álvarez Pailos con 178, Ismael Freire Vilaño de Arco Ferrol con 178 e Daniel Fernández Muiño con 74 puntos de Arco Frouseira. Temos por cadete muller a Antía do Campo de Boavila con 249 e a María Otero Lorenzo tamén do Boavila con 211, e en veterano, recurvo veterano home, temos a Miguel Ángel López Calviño da Universidade da Coruña con 255 puntos en primeiro lugar e Ramón Garrido de Meigarco con 253 e Jorge Galante Pérez de Lladovi con 244, cuarto Juan do Pico con 241 e quinto Alberto Mariño Martínez con 240. Seguimos con recurvo veterano muller, neste caso con Ana Briones Montes con 151 puntos. En infantil home temos Alberto Sobrado do Boavila con 492 e a Axel Amo Rodríguez con 382, estos que xa tiraron pola mañán, xa terminaron a súa participación nesta segunda tirada de Liga Galega. En infantil muller recurvo con Lucía Castro Fondo con 493, en infantil muller Lía Laje Pernas do Arco Narón con 361 e terceira Leonor Andrade Varela do Flechas por un Tubo con 277 puntos. En recurvo alevín muller temos a Adriana Rodríguez Soto de Arco Ferrol con 506 puntos, a Aroa Vigueret Martínez en alevín de Flechas por un Tubo con 453 puntos e en terceiro lugar a Jimena Estremera de Flechas por un Tubo tamén con 431 puntos. En Bens con 540 puntos, Nicolás Sardiña con 540 puntos, Nicolás Sardiña López en segunda posición con 508 e Martín Mesonero Pena con 454 puntos. En Benxamín Muller, Paula Pérez Díaz de Arco Narón con a Alba Ocabarreiro de Arco Narón con 377 e en compuesto home temos en estes xa dos que están actualmente tirando, que acaban de finalizar as súas primeiras 30 flechas, por tanto a primeira tanda desta proba de liga. A Teo Iglesias de Meigarco con 292 puntos, Vicente Veira segundo con 279, a Luis Argüelles con 278, a Xaquín Mira de Osiles con 275 en cuarto lugar. En quinto lugar, Jaime Villeira con 272 do Club Arco Xeve. En sexto lugar, Santos Murias de Arco Barco 282, a Ramón Iglesias Muiños de Meigarco con 280 e a Willy Rodríguez González de Arco Ferrol con 280, tamén empatada a puntos con Ramón en esa sétima posición. Despois continuamos con composto muller, que temos a Verónica Presa con 238 puntos. En cadete home composto César Argüelles Presa do Archestín con 287 puntos e en veterano compuesto home a Jorge Álvarez Amor do Lladovi con 271. Continuamos con desnudo home, no que no primeiro clasificado foi Santiago González de Adobe con 515 puntos. Segundo lugar, Miguel Suárez González de Lumelar con 495. En terceira posición, Santiago Soneira Muiño do Clube Suagra con 487. Cuarto, Manuel Costal con 485 do Boa Vila e en quinto lugar, Alejandro López de Arco Trasno con 384. En desnudo muller, Carmen Figueroa con 437 puntos. En tradicional home, Alberto Villarroel Salgueiro con 561. Segundo, Lee Ramsdell con 560 puntos. En terceiro lugar, Jacinto Yebra de Arteixo con 550 puntos. En cuarto lugar, Camilo Pardal de Boavila con 500, Maica Fernández López do Bovila con 511 puntos, Mercedes Abilleira con 491 puntos, Gracia Elena Santos con 459 e Martina Villarroel en cuarta posición con 448 puntos. En veterano tradicional veterano home temos a Bernardo Pereira Bamio do Bovila con 518 puntos. En segundo lugar, Fran Rensdale con 504, Manuel Mata de Arqueros Ártabros con 495, Vicente Castro Bogo de Afrouxeira con 482 e José Ramón Vilas Costas do Bovila con 474 e José Ángel Otero Martínez de Escola Lucense con 391. En Longbow home temos en primeiro clasificado a Silverio Bouzas Barreiro de Bóvila con 529 puntos, en segundo lugar Óscar Casal Rodas do Meigarco con 517, a Eugenio Casal Rodas de Meigarco tamén con 515 e en cuarto lugar a José Ángel Casal Rodas con 512 puntos. En quinto lugar temos a Ricardo Castro do Boavila con 436, a sexto lugar a Ricardo López Veira de Ártabros con 425 e en Lombou Muller a Mónica Ledo de Meigarco con 518 e Marián Ribosa Pallero con 385. Tamén temos na categoría de impedidos visuais V2, V3, Adrián Orjales Vidal do Clube do Frouseira con 270 puntos na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau de Sala da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau Raus de Sala da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau da Federación Galega de Tiro con Arco. Volvemos na segunda entrada, na segunda tirada, na segunda tanda de flechas ata outro momento. Na primeira tanda de 30 flechas desta segunda tirada da Liga Galega de Valeria Palau da Federación Galega de Tiro con Arco. Se ve bastante guai, Santi. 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 Mi suegra con Alma ahora un ratito por la tarde y estoy aprovechando para limpiar toda la casa y dejar mi suegra con Alma ahora un ratito por la tarde y estoy aprovechando para limpiar toda la casa y dejar.